Pois boa tarde outra vez. Entón, hicimos darlle remate á xornada de hoxe, que vai ser clausurada polo grupo Son de Corda, que é un cuarteto vocal con piano, hoxe acompañado polo pianista de Rianxo, Raúl Rodríguez, e máis pola clarinetista Rita Palmeira, que ven da Serra das Brenas. O espectáculo que nos trae chamase Na Casa deles, e do que se trata é dunha serie de grabacións de cuadros musicados na casa dos autores homenaxeados. Casi todos eles teñen casa museo na provincia de Lugo. Entón, supoñemos que servirán de material didáctico para vos, entón temos idea de que, aparte de que poidades escoitalos hoxe máis ver a proxección que nos traen, pois logo de mandarvos unha ligazón para ver se vos pode ser tamén a vos de utilidade para levarvos aos centros ou para traballar con estes autores da nosa literatura, que polo que sabemos, Antón, que este caso son eles, é na casa deles, pero está no forno, se non me engano, o traballo na casa delas. Vale, entón, sen máis, gracias, que xa vos deixo coa súa actuación. Na vida, na morte, no amor e no reino, louvareite, Lugo de aceiro e mel. Estamos en Monterroso, e de Monterroso era o sangue que corría polas veas de Lorenzo Varela. De aquí eran seu pai e súa nai, que sabían o que era traballar a terra e o que era vivir a emigración. De aquí era a base das historias con que se criou e con que deu as medras. De aquí o xenio da lingua en que aprendeu a falar, e como el brincaba, da lingua en que aprendeu a blasfemar.
No entanto, Lorenzo Varela, que deu 62 voltas ao sol, case non respirou o ar de Monterroso. A mellor metáfora da súa vida foi a súa mesma chegada ao mundo. Non abriu os ollos en terra firme, senón un barco que ia camiño da Habana. De Cuba, virá de Pequerrecho á terra de seus pais, para axiña tomar camiño para a Argentina. Só coñeceu a Galiza conscientemente na adolescencia. Ali estivo no Lugo dos seus amores, o Lugo de Aseira de Mel, en que o mociño Lorenzo Varela comezou a militar políticamente. Colaborou na fundación da Federación de Museais Galeguistas nun momento de expansión do nacionalismo galego e afiliouse en formacións comunistas, no desexo dun mundo xusto para as traballadoras e os traballadores. Encontrábase en Madrid cando se produciu o alzamiento e foi un herói que combateu pola democracia e pola revolución. E dai, de novo, aos exilios. A súa obra literaria en galego é aparentemente pequena, mas a apariencia cae cando se lê. Publicouse o primeiro libro neste idioma cando moitos escritores se vían obrigados a desertar da fala propia. O título é 4 poemas para 4 gravados, que impulsou o seu amigo Luis Seoane. Varela e Seoane seleccionan 4 figuras. María Valteira, un paradigma de misoxinia nos cancioneiros medievais. Roi Xordo, o líder dunha revolta irmandiña fracasada, máis exemplar. O bispo Adaulfo, condenado a morte por homosexual, mas que se salva por un milagre. E María Pita, que batalla contra os invasores. Trátase dunha obra esperanzada, que soña desde o pasado un mundo para o futuro. Nun tempo en que ainda se pensaba que a derrota de Mussolini e de Hitler podía supor tamén o final para a bota de Franco. As obras de Lorenzo Varela son garrafas lanzadas ao mar cando o mundo non parecía preparado para salir. Que a súa mensaxe non fique perdida. Abrámolas, gocémolas, que alimenten as revolucións. Nesta casa eu nacín, amei, sufrín, a súa memoria firme e perdurável, que lembranza conservará de min? Estes versos pertencen ao poemario Sonetos á Casa de Hortas, que son unha autobiografía en verso de Manuel María vinculada a esta casa. Pódese dicir que aquí comezou e rematou o ciclo vital e literario do poeta Manuel María. E tamén podemos dicir que esta casa foi a columna vertebral que o enraizou cunha forma de ser e estar no mundo. A Casa de Hortas como lugar de nacemento, como espazo da infancia, como territorio da estirpe familiar, da orixe labrega, do coñecemento e comunión coa terra, a casa como pertenza a unha comunidade e a unha paisaxe, a Terra Chá, coas súas tradicións, festas e co coñecemento do ciclo da vida e do ciclo da terra. E da Terra Chá a Galiza toda como horizonte de compromiso. Esta casa é a centralidade, o punto de apoio e a referencialidade principal no ir e vir da vida do noso poeta nacional Manuel María. Ben cando estivo vivindo en Lugo, en Monforte ou a Coruña, ou ben en cada unha das moitas viaxes que fixo polo mundo nesa ansia inconmensurável de achegarse, de coñecer outras culturas. Visitar hoxe esta Casa de Hortas é visitar a casa do Manuel María, a casa do poeta,
mas tamén en entrar no pensamento e na coherencia deste cos seus actos, cos seus feitos ao longo da vida en que nada lle resultou alleo. Esta casa fala do compromiso de Manuel María con Galiza e fala sobre todo de amor a Galiza, amor aos seus, amor á casa das orixes, amor á tribo, amor ao país, ao povo, á cultura, á literatura e amor á lingua galega, que confluen nunha obra monumental que foi quen de converter a nosa terra nunha auténtica e real Arcadia feliz. E todo proxecto sempre da man, co acompañamento da voz firme, dos ollos vivos e do corazón xeneroso de Saleta Goi. Foi chama o meu amor, agora é brasa. Saleta sempre. A casa, como era bastante extensa, había moito sitio onde xogar e esconderse os nenos. Despois,
Co tempo foi perdéndose o labirinto, fóronse buscando espacios. E é así como se ve despois a casa de cando eu estou escribindo os eidos, que xa é unha casa con grandes espacios interiores. Paredes lampas, silencio do meu cuarto. Cantas veces teño quedado fora de hora, levado por todo ou nada. É que a miña casa ten moitas casas. Hai unha bodega, que é unha casa que está fora. Logo hai outra, carpintería e fragua, outra casa. Había unha barreira da herba, outra casa. E logo había a casa de abaixo, que era moi extensa, que xiraba en torno a un curral. Era a casa vividoira. O que tiñamos era unha solaina preciosa, que agora está medio desfeita. O que dá para baixo é o balcón para o poniente. E para o sul a solaina, que está a cair, a casa mesma resgardaba do norte. A casa ten en torno un ámbito de prado e de horta e un alto muro. Os 25 metros en torno volve pecharse o souto, pero sempre había un espazo aberto. Era unha casa moi ben feita, con un teito moi seguro. Nos bordes, as grandes lousas eran grosísimas. E eu nunca tiña, cando viñan os grandes ventos, nunca tiña medo a que o vento levara o leusado. Daba sensación de seguridade. Hai unha gran confianza na terra, que non é que un descoñeza a terra e a súa distancia, dureza e loita. Aínda que un foi un neno non totalmente protegido, foi moi protegido. Si, en fin, unha casa segura sempre é moi importante na montaña. É moi importante ter unha casa que te inspire seguranza nun tempo así.
hai que considerar a poesía popular galega como unha das traves mestras que sosteñen o poderoso edificio da nosa literatura de tradición oral. Unha tradición oral moi rica, resistente, vivaz, que o pobo galego non deixou morrer contra moitos prognósticos dos estudosos e dos recompiladores que dende o século XVIII se comezaron a interesar por estes asuntos. Un inmenso cancioneiro unido a outros xéneros literarios tamén en verso que ás veces se teñen injustamente por menores, oracións, ensalmos, esconxuros, adiviñas, recitados enredos infantís e os xéneros narrativos en prosa, lendas e contos, ou en verso, romances novos e vellos e cantares de cego ou historias, moitas veces impresos, o que contribuíu dun xeito decisivo á súa difusión. Cantigas para traballar, para festexar, para rir, para ruar, para andar de brincadeira, para namorar, para rezar, para divertir, para pensar, para combater as mágoas, para disputar e regueifar, para chorar, para loitar, para dialogar e para amar. Todos os temas que constituen a base de calquera literatura convencional, tamén da literatura entendida como culta. A nosa poesía popular está en nós, acompañounos sempre no noso sentir colectivo, nos nosos ciclos vitais, e foi tamén sustento e ferramenta da supervivencia da nosa lingua. Na poesía popular está o sinal de saída do rexurdimento da nosa literatura coa publicación dos cantares galegos de Rosalía de Castro. Acóllome a unha cita lineal do precioso libro do grande poeta Ramón Cabanillas, Antífona da Cantiga. Coidemos e recollamos con querenza de bo amor e xeito garimoso de horteiro as erviñas e rosas recendentes dos cantares, pondo na laboura tan prácida e deliciosa, con esforzos en tregua, o corazón en ardor.
Pasear a cidade de Lugo é percorrer cada unha das estancias da casa de Luís Pimentel, que non só habitou desde o máis profundo sentimento, senón que a converteu para sempre en cartografía poética. Con esa intención, coa de seguir os pasos do gran poeta polas rúas e prazas lucenses, coa resonancia do rechouchío dos paxaros ou repenicar das tocas sobre o chan, aventurándonos a coñecelo in situ. Sen pretender afundar en clasificacións de índole canónica e seguindo a vontade que manifestou o propio Pimentel, reivindicaremos aquí a súa figura como poeta de Lugo, recollendo a lembranza daqueles que o vían pasear diariamente pola cidade xunto ás amizades. Convidámosvos a que nos acompañedes por algúns dos lugares máis transitados da súa obra. Praza Maior. A biografía de Luís Pimentel xira ao redor desta praza. Nela naceu, botou a andar, medrou e faleceu. A Praza Maior abrangue gran parte da súa escrita. O paso do tempo reflítese sobre este espazo que captura a vida sinxela dunha pequena capital de provincias. A través da galería da súa casa, desde onde mira pasar as horas, tamén podemos achegarnos á praza. Mención aparte merece o Círculo das Artes, do que Pimentel foi membro directivo. Destaca a súa implicación por mellorar a biblioteca, ampliando os seus fondos e propondo convertela nunha biblioteca circulante. Praza do Campo. Mais alá da Praza Maior, atopamos referencias a outros lugares, como é a Praza do Campo, tinguida pola noite, símbolo recorrente nestes poemas da cidade amurallada. Emerxe aquí outra dimensión de Lugo, a que se agocha tras as luces. A muralla. O universo pimenteliano ten o seu centro en Lugo, porén expándese alén do horizonte. Desde o alto da muralla, tantas veces mencionada ao longo da súa obra, contemplamos a vida lucense. Pasado, presente e futuro conflúen neste escenario. Mentres tanto, xiramos e xiramos na procura do verso que ha de vir. Quen agardaría a miña volta? Eu sollo a carón da miña bandeira ou do meu verso conquistado. Sto
Álvaro Cunqueiro Mora naceu en Mondoñedo a carón da Fonte Vella, na rúa que hoxe leva o seu nome, o 22 de decembro de 1911. Os seus pais casaran en 1908 e tiveran 5 fillos, dos que Álvaro foi o segundo. Álvaro tivo unha infancia feliz. Gustaba de acompañar o pai, afeccionado á caza e á pesca, con quen aprendeu o nome das plantas e o dos paxaros, e na botica a preparar numerosas receitas. Da boca da nai, unha muller doce, alegre e cantareira, escoitou contos e romances. Na adolescencia, como mozo namoradeiro melancólico que era, escribiu os primeiros versos. Os anos da Segunda República dedica-os Cunqueiro a unha intensa actividade política, a escribir poesía e ás primeiras colaboracións en prensa, ademais de experimentar en Mondoñedo novos proxectos editoriais. Tras o golpe de Estado e a guerra, todo cambia na súa vida. En 1940, casa con Elvira González Seco Seoane. Despois de breves estadías en Ortigueira, Vigo, Donosti e Burgos, instalase en Madrid como redactor en ABC, pero todo se llevó al nublado. Por motivos nunca ben aclarados, ella retirado o carné de xornalista. Veñen anos difíciles e unha travesía que o devolverá a Mondoñedo, onde residirá xunto cos seus irmáns na praza da Catedral na que hoxe se chama Casa Museo Álvaro Cunqueiro. Na década dos 50 retoma os contactos cos vellos amigos galeguistas, que o animan, sobre todo, Francisco Fernández del Riego, a volver a escribir en galego. Comeza así un período creativo moi fructífero no que irán nacendo obras singulares como Berlín e Familia, as Crónicas do Sochantre, as Mocedades de Ulises e outras moitas. Ao final da ditadura, cando xa se comeza a recoñecer a magnitude da súa obra literaria, unha enfermidade corroe sen remedio a súa saúde ata o seu pasamento o 28 de febreiro de 1981. O epitafio por el escollido, aquí xaza alguén que coa súa obra fixo que Galicia durase 1000 primaveras máis, resulta agora, décadas despois do seu pasamento, un oráculo premonitorio, predestinado a converterse en realidade grazas á excelencia da súa obra.
puidera namorarla, que puidera namorarla, meu As agras, as fragas, as gouzas de Roas foron a primeira paisaxe de Darío Xoncabana, meu pai. Os campos de labor dos labregos da nosa tribo. A terra traballada a trigo, a patacas, terra de infancia e mocidade que cantou en poemas de xuventude e tamén noutros moito máis tardíos. Paisaxe a que tamén volveu en novelas como Galván, no que Roas se converteu no xa mítico Saúl. Daquela paisaxe chairega marchou para vivir noutros lugares, na Patria do Mar e en Lugo especialmente. E andado o tempo, meu pai ergueu-nos unha casa de palabras, como aquela que lle dixo a seu pai, mas tamén nos ergueu, canda Amelia, unha casa de nós, unha casa nosa nas chousas de Romeán, aonde nos trouxeron en 1998. E aquí plantamos árbores case compulsivamente e fixemos un xardín bosque. O Darío quería ter, cando menos, un exemplar de todas as árbores autóctonas de Galicia. E converteuse en costume traer de cada viaxe ou de cada sitio senlleiro unha arboliña, un anaquiño dunha roseira para facer unha nova na nosa Ítaca. Unha casa de estirpe obreira, onde os 4 traballamos man a man, pois sempre nos criaron no traballo, non só intelectual. Lápis e papel, metro e navalla era o que sempre levaba no peto, e con elas carpentaba sonetos e novelas e armaba portas, andeis ou escaleiras. Nesta casa hai moito del. Sentamos no escano, collemos a leña no liñeiro,
ou pan na artesa, pousamos o libro nunha mesa e os trisqueis, as esapétalas, as armazóns en puntas, son o Darío. O Darío que carpentaba e a Amelia que tinguía, pintaba, vernizaba, sempre xuntos. Cando morre alguén nunha casa, deixa de se escoitar a súa voz, mas tamén desaparecen certas palabras e outros sons que lle eran propios. Co Darío foronse moitas palabras e expresións que só usaba el, nomes polos que nos chamaba, e sons que facía. Escribir no seu teclado do ordenador, con dous dedos só, mais a toda velocidade, e cun ímpeto resoador. Os pasos longos e sonoros, un soarse e tusir para comezar a falar. Recitaba versos para comprobar que así quedaban ben ou que había que lles dar outra volta. Ás veces esquecíase da hora e quedaba até de madrugada diante dos papéis. Outras servías ás 4 ou 5 da mañá porque de repente vía solución a unha palabra, unha frase, unha rima e tiña que resolvelo daquela mesmo. Traballar aquí dáballe o ambiente que precisaba, a tranquilidade e a compañía da Amelia, imprescindible na súa vida, tamén na literaria. Non lle gustaba estar só, e sempre te recibía con moita alegría, aínda que só pasaran 3 ou 4 horas desde que te foras. O tempo na casa, aonde convidaba seguido a virnos ver. Gustáballe estar aquí, e viaxar tamén, sempre que non fose en avión, pero non devanar polas rúas ou polas tabernas. Parecíalle que perdía o tempo, e o tempo tiña moito en que ocupalo, 1000 ideas e proxectos que quedaron nas gavetas a reventar de papéis. Andar nos libros de meu pai é unha porta aberta ás emocións. Tiño o costume de anotar a lápis os libros que lía, así que abrilos pode levarme a chorar ou a rir, ou ás veces as dúas cousas. Esas notas son un diálogo aberto que nos deixou, recomendacións, ligazóns, advertencias, reflexións, ideas, escritas nas páxinas ou en notas adhesivas de cores que perduran nos miles de libros da súa biblioteca. Casa de libros, de pedra e madeira, de árbores e flores, de palabras. A casa do Darío e da Amelia, aberta sempre a amizade e a cordialidade. Hoxe aberta para coñecelo un pouco máis a él, pois aquí estará para sempre.
que nos poñen aínda a bosta nas focas, o cheiro a argazo nos veciños, o trono a forxa nas orellas, a terra que xa son nas unhas, e as feridas de ferro, o negro chumbo e pólvora nos corazóns atribulados. Bueno, mentras poñen a... Un minuto. Chegaron, os aplausos chegaron. Únicamente comentaros que na casa deles, comezou sendo un proxecto para ver como nos sentíamos nós como músicos pois dentro da casa dos autores e ver como os poemas na casa na que eles escribiron como soaban, non? Cadrou que Lugo temos a sorte de que moitos poetas homes teñen casas museos que desgrazadamente ninguna muller a ten, pero agardemos agora que a segunda parte que imos facer na casa delas, que xa está todo grabado, únicamente hai que agardar a setembro a que esteña toda a montaxe feita, e nada, collemos na casa delas, gravamos na casa de Luz Pozo, de Olalla Cociña, de Marica Campo, María Mariño, Organovo e Xela Arias, outra xeira de poemas como os que acabamos de presentar aquí dos homes. Queremos tamén lembrar desde aquí a Asociación de Escritoras e Escritoras en Lingua Galega que nos asesoran moito e que procuran as persoas que fan os textos para que escoitáchedes ao longo deste cachín de tempo que estivemos aquí. Agradecer a Figansino que contara con nós e despois lembrar que hoxe é o aniversario dos fusilamentos dos mártires de Carral, que os fusilaron desgrazadamente o 26 de abril do ano 1846, e non quereríamos irnos sin cantar unha canción portuguesa que onde foi o 25 de abril, e entón, se vos parece, facémola máis nada. Muito obrigado.
máquina doirada. Viva María da Fonte, viva María da Fonte, todas pistolas na mão, todas pistolas na mão, para matar os carrais, para matar os carrais, que são falsos a nação, que são falsos a nação. Acertem muitas comidas, mulheres de grande valor, mulheres de grande valor, armadas de fuzil roca, armadas de fuzil roca, correram no regidor, correram no regidor. Pensavam que era na mina, pensavam que era na mina, que lá foi sempre espada, que lá foi sempre espada, até lembrar-nos a história, até lembrar-nos a história, uma vagina doirada, uma vagina doirada. Viva María da Fonte, com as pistolas na mão, com as pistolas na mão, para matar os carrais, para matar os carrais, que são falsos a nação.